O tempo de espera para conseguir unha cita no Centro de Saúde de Ribeira pode chegar a alongarse ata 3 semanas ou mesmo un mes. As vacacións de algúns médicos unidas ás vacantes sen cubrir o incremento da poboación durante o verán, que engade maior presión asistencial, fan que os recursos queden baixo mínimos. Xa estamos ahora mesmo con 2 médicos menos, a parte das que empezan a coller vacacións, que serán máis todavía. E dos 3 residentes que tiñamos a esperanza de que se quedaran aquí pois uns mesiños máis, un xa marchou. Co cal imaginádevos, de cara a agosto, en setembro vamos a ser polo menos 6 menos. Imaginádevos, a principios deste mes quixen pedir unha cita para min, o día 3 ou o día 4, e suelo pedila polo teléfono, por ordenador. E xa me daba que en este mes, o día 3, que en este mes non había xa axenda de médico aberta. Xa estaba coberto, o sea, tiña que esperar un mes enteiro máis para unha cita. Como cada xoves, a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza volveu saír á rúa para denunciar a situación e exixir a incorporación de profesionais que garantan unha asistencia de calidade. Simplemente queremos que a sanidade pública se manteña tal como estaba. Queremos que haya máis médicos porque neste mundo moderno e no 2025 merecemos e debemos de ser tratados como a seres humanos e gastar o diñeiro que faga falta público, que é noso tamén, en que haxa mellor atención sanitaria para todos. Mañá volverán protestar, esta vez en Aguiño, onde tan só contan cun médico a tempo parcial.